A política da dereita basicamente consiste en manter os beneficios da banca, das grandes corporacións e a costa, naturalmente, de espoliar, de saquear o pobo. Esa política o único que fai é impedir a reactivación económica e agravar a crise social. Calquera de nós pode entender perfectamente que as medidas que se están a adoptar, adoptaron por os gobernos central e galego, consisten, ao final, en meterse nun círculo vicioso, de maneira que cantas máis medidas toman en ese sentido, peor vai. Canto máis recortes, máis se destrúe o tecido productivo. No caso concreto de pequenas e medianas empresas e autónomos, si están afogados por algunha decisión, por algunha política, é xustamente pola política da dereita. Disminuye o consumo como consecuencia das decisións que se toman e carecen de crédito tamén polas decisións que toman en materia de política financiera. Polo tanto, a política da dereita nin consigue que poidamos sair da crise, polo tanto non consigue reactivar a economía e crear emprego, e tamén, por outro lado, a política da dereita, vamos a decir, la expresada, en fin, no partido que pode claramente exemplificar que é a dereita política, que é o caso do Partido Popular, tampouco é certo nin que xestione mellor, nin que, desde logo, sexa máis eficaz nesa xestión, e como exemplo temos Galiza. Ben, polo tanto, todas estas políticas que nos veñen a decir que a solución está en apretarse o cinto, por suposto, a uns máis que a outros, recortes no estado do benestar, recortes no gasto público como unha saída, en fin, é unha política que hoxe está demostrado que é equivocada e fracasada. Bueno, nos a través desta, vamos a decir, pequeno gráfico visual, tratamos de explicitar algunhas das cuestións, algunhas das decisións que se tomaron tanto polo goberno central como logo aparecerá as que se tomaron polo goberno da Xunta, que evidencian, son algunhas, que evidencian non solamente os efectos negativos para a maioría da sociedade desas decisións, sino que ademais empeora a situación, non? Dende rebaixas nas pensións, a regalos fiscales a rendas altas e grandes empresas valorados en aproximadamente 39.000 millóns en 5 anos, unha política absolutamente disparatada en materia financiera, mentras se inxecta a banca privada miles de millóns de euros. E, por certo, mentras a banca privada sigue repartindo dividendos, pois non hai crédito para as pequenas e medianas empresas, para autónomos ou para familias. Podemos darlle... Bueno, e a consecuencia, eu creo que todos a temos clara. A realidade evidente é que o paro siga aumentando, estamos estancados economicamente e, dende logo, pues, se agrava a crise social. No caso do goberno galego, que, bueno, vamos a decir que difunde o mito, difunde ese mito de que a dereita xestiona moitísimo máis eficazmente, de que fai políticas moito máis correctas para sair desta situación, pois nada mellor que contrastar esa afirmación con resultados prácticos desa política, non? Se o señor Núñez Feijóo fixo 2 promesas antes de acceder ao goberno da Xunta, foron estas: a primeira, acabar ca crise e, polo tanto, co paro. Non xa non vamos a volver a recordar aquilo dos 45 días, non? E a segunda, cadrar as contas públicas, non? Moi ben, o resultado, o final, é que o paro no noso país aumenta en maior proporción que na media do Estado. A realidade é que dende que goberna o señor Núñez Feijóo temos 63.800 parados e paradas máis. Unha cifra de paro que convén volver a decir que está disimulada pola emigración que en este momento se produce no noso país. E a segunda, eso de cadrar as contas, non? Dende que goberna o señor Feijóo, a débeda en Galicia incrementouse en 3.691 millóns de euros. E subindo. Problema que hai previsión de que suba para o vindeiro ano.
Polo tanto, ese mito da eficacia, da mellor xestión, de ter mellores solucións para afrontar unha crise como esta é puro mito, pura ficción, porque non se contrasta cos datos reais que están enriba da mesa. Esa bandeira na que se envolve o señor Núñez Feijóo, a bandeira da austeridade, en realidade significa parálisis da economía e, polo tanto, recesión. Bueno, ata aquí a constatación dos efectos da política que se veu practicando estes anos, política que nos resumimos como política de dereita, porque así é. Por certo, ahora que estamos xa en campaña electoral, encontramos, bueno, liñas más o menos básicas do candidato Rajoy que apuntan na dirección de seguir aprofundando na mesma dirección que a toda agora. Aumentar as privatizacións, desde logo seguir recortando no estado do benestar, disminuir os impostos ao capital. Calquer persoa que teña un mínimo de, en fin, de objetividade respecto ao que está sucedendo, pode compartir con nós que en materia económica é necesario un cambio radical absoluto da actual política, ¿no? Dende logo, nós temos como Bloque Nacionalista Galego propostas para cambiar ese rumbo, do rumbo actual, nunha dirección, dende logo, mellor para a maioría social, dende logo para buscar unha saída galega e social á crise. Pero referíndonos á cuestión económica, dende logo, pódense facer cousas ben diferentes das que están facendo os gobernos e das que, por certo, nos din que é a única posibilidade, que non hai outra posibilidade de facer cousas diferentes. Nos, dende logo, partimos dunha idea básica. Habrá que cambiar este estado de cousas polo que os gobernos exclusivamente obedecen os dictados das finanzas, dos financieros, dos especuladores. Polo tanto, pasar o control público da economía, o cual non significa intervencionismo, significa intervención. E dito eso, habrá que camiñar, poñer en pé orzamentos que impulsen a economía productiva, orzamentos, polo tanto, para crear emprego. Outra política para facer esos orzamentos diferentes, hai que facer outra política de ingresos e gastos, outra política tamén, inda que sea colateral, en materia financiera. E é unha evidencia que frente ás propostas que nos din que a solución virá da rebaixa de impostos os que máis teñen, o Bloque Nacionalista Galego propón xustamente o contrario. O que hai que facer é unha reforma fiscal progresiva, de maneira que quen máis ten, máis paga. E, por certo, hai que decir que cada vez menos teñen máis. E a consecuencia deso é que cada vez máis teñen menos. Polo tanto, reforma fiscal, control do fraude fiscal, dos paraísos fiscais. Dende logo, tamén, inda que teña que ver con este aspecto colateral que decía, pero tamén importante, dende logo, hai que facilitar o acceso ao crédito ás pequenas e medianas empresas, ás familias, aos autónomos. E iso non se poderá facer pola vía que están seguindo. Se a iniciativa privada, a banca privada, non resolve o problema, hai que camiñar decididamente á banca pública. Non hai outra. Banca pública. E tamén temos que falar de disminuir o gasto e nós temos propostas ben diferentes e, dende logo, que disminuirían o gasto público improductivo en cantidades moito maiores, máis sustanciais das que nos están propoñendo uns e outros, como, por exemplo, o gasto militar. Gasto militar, que tabú. Bueno, nos temos que chegar á conclusión non somente do que nos costa, o que lle costa aos cidadáns do Estado español estar nunha guerra como de Afganistán, onde, por certo, se van a acabar retirando desa guerra, deixando un desastre detrás, que aproximadamente está calculado o que se leva gastado mínimo, porque aquí isto sempre é segredo, 2.000 millóns de euros. Sinón que ademais temos que reparar en cousas como a débeda que ten en este momento defensa en armamento. Xa sei que trucada había Ministerio de Industria. En armamento,
que cálculos, en fin, publicados, establecen en 36.000 millóns de euros. Como non vai haber onde recortar? E falando de administracións, como non, hombre, supresión das diputacións outra vez, supresión, temo lo que decir, como supresión dos ministerios que as competencias transferidas ou das delegacións do goberno, pero as comunidades autónomas non son Estado. Bueno, hai moitos sitios, ¿no? Polo tanto, por donde activar e facer as cousas bastante mellor que as propostas que temos. Pero en calquer caso, o que hai que cambiar o rumbo decididamente, o que temos que conseguir impulsar é o gasto productivo para poder tirar da economía, desta economía que con esta receta se estanca. E desde logo, polo tanto, manter o gasto social e ese gasto productivo, gasto social para manter dereitos inalienables das persoas, inalienables, porque a xente ten dereito a sanidade pública de calidade, a ensino público de calidade, dereito, non é un favor que nos fagan. Bueno, estas son algunhas das nosas propostas e dende logo, claro, invitamos a todo o mundo a reflexionar por donde deberemos avanzar para poder sair deste pozo no que nos meteu esta política de dereita e que de seguir por esta mesma vía, dende logo, non fará máis que afondar a crise social que estamos evidentemente a padecer.